O 21 de setembro de 2004 aprobábase por unanimidade no Parlamento o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Agora, 20 anos despois, está sobre a mesa a posibilidade de actualizalo e, por tanto, de buscar un novo acordo de país. Mais estás a producir ese diálogo? Que folla de ruta quere seguir o goberno galego? Buscamos respostas co secretario xeral de Política Lingüística, con Valentín García. Imos aló. Pois 20 anos despois de aprobar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que foi un logro importantísimo naquela altura, os que nos acordamos daquel acto, daquel proceso, porque o plan levou máis de un ano a súa elaboración, con moitas comisións traballando. En 2004 alcanzouse un gran pacto, un gran plan, o primeiro do que se dotou a lingua galega, moi completo, tanto é así que ainda é de aplicación hoxe, pero abrindo agora 20 anos despois, cando celebramos a efeméride e cando se está a estrear tamén un novo goberno en Galicia, un goberno de nova factura que comeza a dar os primeiros pasos, efectivamente, tanto o presidente do goberno Alfonso Rueda como o noso conselleiro José López ofreceron pois reformar ou anovar ese plan, que como plan, como moi completo que é, como unhas medidas que impregnan a totalidade da sociedade, pois debe ser renovado. Debe ser renovado por moitísimas cousas, evidentemente. Pensemos que é un plan que, ademais de todas as virtudes que ten, hai 20 anos ninguén podía falar de implantación da rede, por exemplo, que temos hoxe, non existían as redes sociais. Isto que nos leva, por un lado, a pensar que o plan debe ser pulido, debe ser actualizado, e, por outro lado, tamén cambiou a situación sociolingüística da Galicia, a sociedade galega cambiou en 20 anos. E este novo goberno, como digo, o que pretende é conxuntar eses dous vectores de forza para poñer en marcha o que chamamos un pacto pola lingua, un pacto que permita que todos os axentes sociais, que todos os axentes que operan tamén no ámbito da lingua e da concordia lingüística da que gozamos en Galicia, pois que poidamos estar xuntas reformando ese marco xurídico, administrativo, social da lingua galega. Comezaremos os contactos, de feito xa estamos empezando a falar, en primeiro lugar, coas grandes institucións da lingua, a Real Academia Galega, o Consello da Cultura Galega, que teñen moito que dicir en todo isto, tamén cos partidos políticos, tamén con institucións de outro ámbito, e logo tamén, como digo, con todos e todas os operadores sociais e forzas sociais que teñan ou que queiran dicir algo con respecto a como promocionar, como promover a lingua galega. Eu creo que dunha forma tranquila, dunha forma sosegada, sabendo que estamos ante un proxecto de país e ante un plan de país para o conxunto da sociedade, con amplitude de miras, sabendo que a lingua é cousa de todas e de todos, non só das institucións, non só das academias, non só do ámbito do ensino, senón que hai que falar cos sectores económicos, coas familias, cos sindicatos, con todo tipo de forzas sociais, digamos, que nos digan ideas tamén, porque moitas veces non é xa tanto a cuestión de estar ou non estar de acordo con medidas, senón ter as medidas axeitadas, porque moitas veces en dar coa fórmula precisa reside a clave do noso éxito. Entón eu tamén faría un chamamento a que todas aquelas persoas ou entidades que nun momento dado sexan consultadas ou que crean que deben ser consultadas, que acheguen as súas propias consideracións e as súas percepcións, porque neste tipo de traballos todas e todos somos moi útiles. Xa o noso presidente dixo que non hai liñas vermellas, un decreto que afecta ao mundo do ensino, que tamén hai que dicir que é un decreto que leva
máis de 13 anos funcionando sin crear ningún tipo de conflictividade no ámbito da comunidade educativa, pero é certo que tamén non é máis que un decreto. Un decreto pode ser modificado, pode ser alterado, porque xa leva anos, e se se produce o consenso necesario, e se ve que hai unha receptividade por parte da comunidade educativa, pois podría facerse. Claro, son cuestións que hai que levar sempre recubertas ou protegidas, digamos, por un amplísimo consenso social. Senón é mellor seguir como estamos, que estamos ben. A única diferencia é que temos que gañar o futuro. A idea é sair con medidas modernas, frescas, pero moi aceptadas pola sociedade. Temos que traballar coas familias, é algo moi importante. Aí é onde se xenera a transmisión interxeracional da lingua, e se non é interxeracional, porque ao mellor as xeracións anteriores falan a pouco ou non a falan, si unha actitude positiva cara á lingua desde as idades máis temperás. Temos que traballar tamén, é moi importante, cos neofalantes. A toda agora estuvemos facendo sempre políticas lingüísticas, digamos, para coidar aos galegofalantes, isto é unha parte moi importante, moi centradas, ademais, no ámbito educativo e no ámbito cultural, e aí podemos dicir que hai tanto na educación, onde temos as xeracións mellor preparadas para ler, para escribir, para falar e para entender o galego. O que temos que traballar agora é o uso. E o uso é algo complicado, porque hai que tecer un montón de alianzas no ámbito da sociedade. Para que? Para que eses nenos e esas nenas que dentro das súas aulas estudan lingua galega, cando saen ao patio do seu colexio, sobre todo en entornos urbanos, falen galego. Por qué? Porque a socialización nas cidades e nos entornos periurbanos faise en castelán, porque nas cidades en Galicia sempre estiveron moi castelanizadas. Esa é a clave. Eu sempre explico que cando se nos di que nenos galegofalantes, cando se escolarizan, volven do cole para as casas falando castelán, sempre digo que isto non é exactamente o sistema educativo, é a socialización deses nenos con outros nenos que dentro do cole, onde se ensina galego, os nenos falan castelán nesas cidades. Entón, por que volven para a casa falando castelán? Porque volven de estar no medio dun entorno de nenos e nenas que falan castelán, na súa maioría. Este efecto, cando se produce ao contrario, o que pasa é que son moitísimos menos casos, tamén se dá cando é unha familia que vai dun entorno de cidade ou urbano vivir para o medio rural, e eses nenos que normalmente van falando castelán se matriculan e se escolarizan en centros que están en entornos rurais, pásanos xusto ao contrario, se temos constatado. Eses nenos volven para a casa falando galego. Por qué? Porque socializan con nenos e nenas que na súa maioría falan galego. Para cambiar o idioma desa socialización deses rapaces e tamén dos adultos, tal como dicía antes, o que temos é que chegar a moitísimas capas da sociedade. A sociedade ten que entender no seu conxunto que é importante falar galego, porque agora é a gran asignatura pendente que temos. Entrar a facer políticas que incidan na relación interpersoal das persoas, nas actividades deportivas, nas actividades extraescolares dos centros educativos, nas actividades profesionais, nas actividades económicas, no comercio, na publicidade, nos medios de comunicación. Esa é a gran asignatura pendente que temos por diante. Outras son as tecnoloxías, que non se lle pode escapar a ninguén. Estamos no ámbito, agora mesmo, de crear entornos de voz para comunicarnos cos automatismos. Aquí a inteligencia artificial vai dar un volco moi grande. Temos que procurar que o galego se posicione no mesmo momento coas grandes linguas do mundo nestas tecnoloxías. Isto é algo tamén importantísimo para os próximos anos. Como terceira vía tamén, que vai ser tamén moi relevante, é un traballo, eu creo que tamén moi ilusionante, é o que chamamos os neofalantes. Abrir un programa de estudo e de formación destas persoas que tanto vivindo en Galicia falan pouco ou ningún galego e queren comezar a facelo,
como persoas cada vez máis numerosas que veñen de fora de Galicia, de outras latitudes xeográficas ou culturais ou as dúas cousas, e que teñen que empezar a aprender galego. Estamos vendo polas balanzas demográficas que temos que en Galicia xa está entrando máis xente que sae, non? Imos ter tamén que encargarnos disto. Imos ter que poñer en marcha programas moi ambiciosos para, primeiro, facer con eles ese traballo de formación, pero segundo tamén para convencer. É moi importante tamén convenceros de que é importante que teñen que aprender a nosa lingua para integrarse na nosa sociedade e para ser, para ser máis de nós como calquera dos que nacemos aquí ou dos que vamos aquí toda a vida. A lusofonía é unha parte importantísima de todas, tanto de todas as políticas lingüísticas que se pode facer en Galicia, como da propia lingua e da cultura tamén galega en relación cos países lusófonos. O portugués é a lingua de 260 millóns de persoas en todo o mundo, a lingua máis falada no hemisferio sur do planeta. E nós, co galego, podemos dicir que estamos nese tronco común de lusofonía, e o portugués para nós é unha lingua intercomprensible. E isto é unha fortaleza para o galego inmensa, que temos tamén que tratar de que esta idea impregne na nosa sociedade, porque temos que explicarlle tamén a nosa xente, ao noso povo, que é posible facer transaccións comerciais, que é posible viaxar, que é posible moverse por todos os países que compoñen a lusofonía. E isto a que nos leva? A que a xente entenda a utilidade das linguas. A utilidade das linguas é un factor fundamental á hora do seu emprego e da súa pervivencia. Sentir que unha lingua é útil é un dos máis grandes valores que calquera idioma pode ter. Se nós somos quen de explicarlle a nosa sociedade que grazas ao galego temos acceso a eses millóns de falantes, a esa inmensidade territorial que é a lusofonía, seremos quen de estar explicando que o galego é útil, que é moi útil para moitísimas cousas. Esa utilidade é unha fortaleza tremenda do galego e debemos aproveitala. É importante que se fale galego en Bruselas. O que temos que ver tamén agora é como se chega a eses acordos, porque é un acordo complexo de alcanzar. Todos os Estados membros teñen que estar de acordo, e Europa é un crisol de linguas, non? Entón, pénsese que, ademais das linguas que xa ten recoñecidos de cada un dos Estados, Bruselas vai exixir uns acordos amplísimos para este recoñecemento. Tamén vai exixir, polo que coñecemos ata agora, grandes investimentos económicos. Entón, aí tamén hai que ser tamén un pouco cautos, no sentido en que non podemos invertir máis fondos económicos en que o galego sexa o galego, o catalán e o vasco, porque irían todas no mesmo paquete, sexan oficiais en Bruselas, se nos están pedindo ao mellor máis recursos, máis medios que o que estamos investindo nas políticas lingüísticas que están facendo en Galicia, en Euskadi, ou en Cataluña, ou en Valencia, ou en Baleares, nun ano. Entón, hai que tamén ser prudentes neste sentido. Temos tamén que medir as nosas forzas e os nosos recursos, porque, claro, o primeiro é que as nosas linguas se normalicen e que collan ese estatus de normalidade por nos nosos territorios, aínda que, efectivamente, é importante que as nosas linguas sexan oficiais en todas as institucións posibles. Cambiou Galicia, cambiamos os galegos e as galegas, e cambiaron os falantes, evidentemente, porque ao final os usuarios da lingua somos os falantes. Entón, o mundo agora é moito máis pequeno, viaxamos moito máis, temos moita máis formación, temos moitísima máis información, vivimos nunha sociedade moito máis tecnoloxizada, moito máis inmediata a todo, e todo isto afecta moitísimo a lingua, entre outras cousas, porque a lingua tamén adquiriu protagonismo. Hoxe en día utilizamos a lingua para moitísimas máis cousas, se me permites esta expresión, non? A lingua é protagonista de todos estes cambios, está directamente relacionada con todos estes cambios. Como non imos ter que actualizar o plan de normalización lingüística?
non é só que cambiara os tempos do plan, é que cambiaron os alfalantes e alfalantes de galego, claro que sí, eu creo que para mellor sempre. De todas formas, hai que lembrar que seguimos tendo unha lingua que é maioritaria na nosa poboación. O 51,8% da nosa poboación fala ou só galego ou máis galego que castelán. Se a estes lle sumamos os que falan máis castelán que galego, que ao meu modo de ver son galego falantes tamén, aínda que falen máis castelán que galego, seríamos o 75% da poboación. Estas porcentaxes non as ten ningunha lingua media, xa non só en España, en toda Europa. Eu diría que o galego ten unha fortaleza moi grande na nosa sociedade, pero temos que seguir cuidando e seguir traballando para que esa fortaleza evidentemente se incremente, que sexa cada vez que cada vez estea máis consolidada e sobre todo non perder o tren do tempo, porque a historia cada vez corre máis rápido e temos que estar moi atentos a traballar para que o galego estea na vanguarda, que chegue ao mesmo tempo que as grandes linguas como o inglés, como o francés, como o castelán, como o alemán, que chegue ao mesmo tempo ás tecnoloxías, que estea presente nas mesmas plataformas, nos mesmos medios, nos mesmos lugares, que sexa posible e que estea a esa salvagarda, digamos, do percorrer do tempo que, como digo, cada vez pasa máis rápido. Falaremos dentro de outros 20 anos e veredes vos tamén como isto cada vez máis rápido e como cambiamos, ainda sen darnos conta, a nosa sociedade cambia día a día, pero cambia co galego como lingua maioritaria de Galicia.